noches, bienvenidos a Espacio Abierto. La pasada semana conocíamos que las izquierdas de Ferrol se juntan para las municipales de 2027. Conocíamos que Ferrol en Común, Sumar, Anova, Esquerda Unida y Podemos concurrirán conjuntamente para mayo de 2027. Esta noche nos acompaña Jorge Suárez, portavoz de Ferrol en Común, para conocer un poquito más sobre esta candidatura, sus objetivos y a ver si conseguimos quién podrá ser el candidato, entre otras preguntas que le haremos y más dilación. Jorge Suárez, portavoz de Ferrol en Común, muy buenas noches y gracias por venir. Muy buena noche y gracias por convidarme, como siempre. Anunciabais esta candidatura conjunta y señalabas que se llevaba gestando ya desde hace tiempo. Lleváis mucho tiempo pensando en esta posibilidad. Sí, a verdade é que, bueno, isto sempre foi unha aspiración que tivemos dende 2015, dende que se creou Ferrol en Común. De feito, Ferrol en Común, a súa aspiración inicial era esa. Logo, por diversos avatares, discrepancias, cousas que nos fixeron recapacitar e aprender deses erros, pois conseguimos, por fin, que isto sexa unha realidade para estas vindirás eleccións municipais. Levamos xa traballando oficialmente de forma conxunta moito tempo, e nesta proposta de anunciar públicamente a Unión da Esquerda Transformadora, pois levamos xa un par de meses. Creo que é importante que todos respetásemos os nosos propios tempos, que cada organización se sentira plenamente identificada con este proxecto, e o que temos agora mesmo é moitísima ilusión, moitas ganas de traballar xuntos e tratar de aspirar ao que debemos ser, a primeira forza das esquerdas dentro dun goberno de esquerdas. ¿Qué es lo que ha cambiado de antes ahora con esas discrepancias para que ahora sí que pueda fructificar esta unión? Bueno, creo que o principal é a confianza mutua, que creo que agora temos coas persoas que están á fronte de cada unha das organizacións, os debates asamblearios no seno de cada unha das organizacións que propiciou este acordo, e, por outra parte, creo que houve moita xenerosidade que no pasado non existiu. Estíamos vivindo, a noso modo de ver, unhas épocas moi convulsas no político, por un lado e polo outro, síntomas de corrupción que, dende logo, a cidadanía en xeral falle desconfiar da clase política, e nós, pois, creo que temos que ofrecer respostas serias, concretas, aos problemas cotiás, e para eso estamos traballando conxuntamente. Hablaban de unidad histórica o necesidad electoral. Bueno, ambas cousas. Creo que, máis que un tema puramente electoralista, unha necesidade cidadá, máis que electoral. Creo que histórico tamén é porque pues, esta unión somos pioneiros no país. De feito, a noticia pues, tivo un impacto moi forte. Tamén levou arrastre a outras cidades galegas a traballar conxuntamente para tratar de conseguir o mesmo... Se puso de ejemplo o propio Ferrol. Sí, sí, creo que, bueno, polo menos pues, conseguimos poñer a Ferrol no mapa, e iso é importante tamén. Creo que, bueno, Ferrol vive unha situación que, máis alá do triunfalismo que a dereita nos intenta vender, hai problemas que seguen sendo endémicos, que non teñen solución, e nós creemos que podemos representar cando menos as mellores solucións a eses problemas concretas para a veciñanza de Ferrol. Esta unión va a estar bajo la marca de Ferrol en Común, aunque no descartan apellidos. ¿Por qué han decidido que sea así? Bueno, creo que Ferrol en Común é unha referencia na cidade, é unha marca consolidada, onde todo o mundo sabe que a esquerda está aí ubicada, e creo que pues, cambiar de nomes, ao final, o que propicia é confusión. Xa pasou no pasado, tivemos en Unidas Podemos, tivemos en Marea, tivemos Marea de Ferrol, tivemos Xuntos por Ferrol. Ya se acaban los nombres, tamén las opciones. Sí, está todo registrado, prácticamente non hai opción. Ata Nicela Bodrama nos trouxera aquel sentimento ferrolano. Entón, creo que, bueno, tendo esa ferramenta xa a disposición da nosa militancia, sería absurdo pues, marear a ciudadanía con propuestas alternativas. La siguiente pregunta, como decía inicialmente, los candidatos o candidatas, ¿cuándo se van a saber? ¿Cómo se va a llevar a cabo? ¿Le gustaría concurrir por cuarta vez? Bueno, eso é algo que está ainda en debate. Obviamente, temos por diante un traballo político de conformar o que é máis importante, que é o programa electoral. Entre todas as organizacións que formamos parte desta fronte, estamos xa traballando para articular un programa que é sen ilusión, que vaya máis alá do ladrillazo actual, se centre máis en propostas sociais e centradas nas persoas, e tamén temos que facer un traballo orgánico paralelo, que
regulamento para organizarnos, para ver como facemos unha candidatura conxunta, se vamos ao modelo de primaria, se vamos ao modelo de pacto, de diálogo, de consenso, e a partir de aí pois, se verán as persoas candidatas. Eu creo que hai xente validísima, eu tamén o digo sempre, teño unha vocación política que creo que é algo que non se pode deixar a un lado, pero bueno, eso, as persoas, como decimos sempre, en que soa tópico é secundario, importante son as propostas. Aunque vaya a haber un proceso de primarias, asambleas, le gustaría estar al frente? Bueno, é algo que aínda non teño decidido de modo algún. Eu estou comodísimo no grupo municipal coa miña compañeira Nerea, que creo que é unha magnífica persoa no ámbito político e tamén no ámbito persoal, pues, dos afectos que tamén son importantes en política. É unha peza crucial para Ferrol en Común e a partir de aí, con ese tándem que temos no grupo municipal, creo que debemos empezar a construir, pero falar de quen vai encabezar, a candidatura, etcétera, ainda é precipitado. ¿Cómo va a ser este proceso? Habla de ese primer regulamiento. ¿Cuándo, por tanto, se van a poder dar los primeros pasos para conocer posibles candidatos? Bueno, eu creo que é fundamental ter unha candidatura antes de finais de ano. Creo que vai ser un ano intenso, xa o está sendo agora, xa estamos prácticamente vivindo unha precampaña constante, empezan a fiarse os coitelos un pouco, a nivel estatal xa nin digamos, non? Está o panorama político dunha violencia exagerada, creo que de forma errónea, pero as declaracións que vemos todos os días nos telexornais son de alto voltaxe e eso únicamente o que fai é crespar. Creo que hai que tomarse as cousas con máis tranquilidade. Creo que despois do verán teremos que empezar a falar máis do orgánico. Agora estamos, como digo, centrados únicamente nas propostas políticas, nese traballo interno, e logo do verán camiñaremos paralelamente entre dar a coñecer a ciudadanía e facela partícipe dun programa electoral e, por outra banda, as candidaturas que queramos conformar. Lo que sí ya señalaba es que buscan ser la primera fuerza de izquierdas. ¿Cree que es factible ante la situación en la que está viviendo el Partido Socialista a nivel nacional que inevitablemente se traslada al municipal? Sí, a verdade é que calquera forza política que vive esa circunstancia, de calquera espectro ideolóxico, dá pena, ¿no? Porque son forzas históricas que loitaron moitísimo na democracia para traer moitos dereitos e que vexan empañada a súa trayectoria porque uns cantos se dediquen a mangonear. Con unos cuantos que empiezan a sumar, que ya son más que cuantos. Sí, son unha banda organizada prácticamente. Bueno, que é triste que manchen o nome dunhas siglas que tanto, xa digo, esquerda ou dereita, que son respetables polo seu traballo democrático. Entón, creo que non está ben alegrarse das penurias dos demais, pero sí que é certo que, igual que no ano 2015 conseguimos ser a primeira forza de esquerdas, creo que o momento e o contexto é bo para nós nese sentido. Como digo, quedamos abrallados do impacto que tivo este anuncio, simplemente co mero feito de anunciar que concorremos xuntos, tive un montón de chamadas de xente que non contaba. E que é lo que le suelen decir? Bueno, pues ánimo, adiante, xa era hora, por fin, ese tipo de mensaxes, creo que, bueno, eso dá un pouco, pode dar as claves do que temos aí un grupo de xente que nos votou no seu día, que se desencantou e que agora podemos volver a ilusionar e nesas estamos. Ante esta situación sé que aún queda mucho, pero ¿se han propuesto ya cuántos concejales podrían llegar a conseguir? Bueno, vistas as últimas enquisas que se publicaron a semana pasada e que nos daban 2 concelleiros sen ter en conta este anuncio, creo que, aspirar a ter 5 concelleiros non é unha tolemia, de aí para arriba. Quero dicir, temos que soñar a ir con todo, queda moitísimo camiño por percorrer nun ano, poden pasar miles de cousas, pero creo que a aspiración ten que ser máxima. ¿Cuáles son las medidas o las principales hojas de ruta a día de hoy que se marcan esta unión que les va a hacer diferenciar del resto de izquierdas o de, en este caso, el Partido Socialista? Sí, a ver, eu creo que hai unha cuestión que é clave, que a política ten que ser útil. Evidentemente, hai proxectos que son moi bonitos, como é abrir Ferrolomar ou a Cidade do Deporte, pero que, non digo que non sexan útiles, pero que se centraron únicamente nas políticas do Partido Popular nestes 4 últimos anos e intentar apurar para chegar a tempo a cortar a cinta antes das eleccións municipais. Creo que eses proxectos que estamos falando entre os dous de moito máis de 20 millóns de euros se poderán facer por fases durante 8 anos, 10 e acompañar outras cuestións que son cruciais e que son as principais preocupacións da ciudadanía. Se vemos as enquisas da poboación, o que máis lle preocupa a xente é a vivenda,
non hai nula política en vivenda pública no Concello, máis alá de anuncios moi puntuais que non Bueno, el solucionan. Bertón están... Sí, son 50 e pico vivendas, temos pues 11.000 baleiras, temos miles de mozos e mozas que non poden, cun salario mínimo de 1.200, 1.300 euros, acceder a un aluguer de 800 euros. É algo que é real e que está pues, producindo unha situación en que persoas que deberán estar emancipadas están vivindo cos pais, unha situación que non te permite crecer nin individualmente, nin como sociedade. En materia de emprego, pues, o que decía, os empregos, podemos ter moi bons datos, pero o emprego é precario. Cantas medias xornadas hai, cantos empregos que, como digo, son co salario mínimo e non te permiten subsistir ni levar unha vida independente, e, por outra parte, o día a día. Eso, bueno, viña en Ferrol, que era a principal preocupación, a única cidade galega que a principal preocupación é o mantemento de viais, das rúas, dos parques e xardíns, a invasión dos vehículos por todos lados, a falta de aparcadoiro, ese día a día non ten resposta por parte do goberno. Creo que temos que centrar as nosas propostas aí, no social, no feminismo, no medio ambiente, aspectos que están totalmente descoidados e que afectan a unha persoa dende que se levanta ata que se acosta. Mais alá dos grandes ladrillazos e obras multimillonarias, creo que é importante pues, ter unha vida mellor no día a día. De estas obras de las que habla el otro día mostraban su rechazo a la eliminación de los campos de la Malata. Sí, bueno, eu xoguei neses campos e como a min moitísima xente. Creo que, con todo o respeto para o Consello de Administración do Racing de Ferrol, cando pues, se levan investidos millóns e millóns de euros en cambios de iluminación, agora cambio de cuberta, acentamento do estadio, pues ese espazo que era aberto e cidadá, pues agora tamén o eliminamos porque o Racing pide que se aparquen nesa zona. Creo que non hai que dicir que sí a todos, a veces hai que saber dicir que non. É un sitio onde durante as fins de semana xogaba moitísima xente con unha forma organizada e con un bo mantemento e, ademais, entrenaban un montón de equipos que agora non van dispoñer dese espazo. Entón, creemos que é unha pena que se perda, sobre todo cando é unha solicitude dunha empresa privada para aparcar os seus vehículos, que ao final a zona a acotan eles delimitan cando podes aparcar e cando non. Por otro lado, también me gustaría preguntarle por unas declaraciones que salían ayer del presidente de Navantia en la que se hablaba de esa posible privatización de la empresa, que rechazaban absolutamente esa condición. Totalmente, creo que, bueno, ese día non sei que lle ponían na comida, pero non foron moi afortunadas. Posteriormente reculó, rectificó sí. y dijo que era para plan muy a futuro, sí. que no se contemplaba a día de hoy. Sí, bueno, a ver, o presidente da SEPI é un cargo público, evidentemente, cando estamos nunha situación crítica como agora, que todo parece fora de control, pues saen ese tipo de declaracións. Saíulle de dentro e foi así, anda que logo rectifique. Creo que o público sempre vai ser moito mellor que o privado, eso non é que sexa só a nosa esencia, que é así como funciona o mundo, que é dicir, unha empresa privada obviamente vai ter un beneficio empresarial, o público vai estar sempre pendente do beneficio social. Para unha empresa pública que temos na cidade, se agora temos capital privado, dende logo é o principio do fin. Y otra demanda que hacían recientemente era la de analizar los quitamiedos instalados en la Cabana y también en La Graña. Sí, bueno, nós pensábamos que eso estaba xa erradicado do uso nas nosas estradas en todo o país, hai múltiples asociacións de motoristas, asociacións de seguridade viaria, a propia Dirección Xeral de Tráfico non a recomenda, e, bueno, esperemos que rectifiquen, entendo que é unha responsabilidade do Porto e que poñan as medidas oportunas para evitar calquera desgraza nunha carreteira moi concurrida, porque vai camiño a San Felipe, ciclistas, motoristas, poñen en risco a súa vida con ese tipo de quitamiedos. Y esta misma semana lo anunciaba aquí en Ferrol Besteiro, esa unión entre el Partido Socialista, Sumar y el Bloque Nacionalista Galego para pedir esa transferencia de la AP9 a Galicia. Sí, a ver, eu creo que é importante, primeiro, porque, bueno, é unha demanda histórica tamén, que decir, eso é algo que pensar que por ir en 50 km de estrada a Coruña, pues tienes que pagar 5 euros e pico, a verdade é que non entra en cabeza ninguna. Ese pico ya llega a 6 casi, sí, ya sí, son 6, sí, casi. Bueno, se tes a sorte de ter o aparatiño, a ver se de volta podes aforrar, pero bueno, é unha estafa, sigue siendo regla, un dineral carísimo. si lo comparamos con el resto de ciudades españolas. Dende logo, moitos lugares son gratis, incluso, non é que ni moito nin pouco, gratis, non? Andalucía, ou mesmo a que vai daqui a Lugo, non ten sentido, esa autoestrada está máis que pagada. Eso tiña que ter lugar moito antes, e dende logo creo que xa é hora. Pero sí que é certo que, aínda que eso se consiga, a aspiración principal para nós como cidade, como comarca, é o tren, porque eso,
únicamente vai facer máis competitiva a autoestrada, que está ben, pero as concesionarias de autobús van poder rebaixar o prezo do billete, e iso vai dilatar pois, que o tren poda ter máis demanda, vai facer que se retrase aínda máis do que xa está retrasado en hai un século. La formación ha participado en muchos viajes reivindicativos que hace el Foro Ciudadano por los Ferrocarril. Este último fue en Ortigueira este pasado fin de semana, que precisamente se hace un viaje reivindicativo para reclamar esas deficiencias y justamente se les estropeó un tren. ¿Cree que se va a conseguir algo? ¿Hay voluntad política? A ver, yo creo que en Galicia sí, o sea, está demostrado, o Parlamento vota de forma unánime, os concellos da comarca están super concienciados, pero aquí non sabemos que pasa, que cando cruzamos Pedrafita, pues todo se... Teniendo Yolanda Díaz ahí, ¿cómo no le tira de las orejas al presidente o a...? Nesas estamos, pero bueno, tamén é certo que é complicado cando dende o Partido Socialista, que é o que leva esa competencia, pues ni sequera queren votar a favor dunha iniciativa, unha PNL, que para que a xente pues, sepa é unha moción, que non ten carácter vinculante, pero ni sequera son quen de recoñecer no Congreso que existe un problema e que é un problema de calado. Que decir, eso xa pon encima da mesa que realmente as valoracións que fan os partidos políticos a nivel estatal veñen por los votos que podan ter, triste, pero así, o Partido Socialista tiña a súa forza en Andalucía e os investimentos pues, suelen ir para Andalucía. Agora xa non ten a forza en Andalucía, esperemos que eso poda servir polo menos para traer o tren aquí. Eu creo que hai cuestións concretas que a resolución das alegacións do bypass de Betanzos que están sen resolver, electrificar a liña, que tampouco é un custo excesivo, e mellorar horarios e frecuencias, é algo que simplemente pues, firmar de hoxe para mañá. Creo que non é algo que custe, que non este orzamentado, nin precisa uns orzamentos xerais, e creo que iso que temos que conseguir, e, dende logo, os que teñen a capacidade de influir, que o fagan. Por otro lado, mañana se celebra el pleno de final de mes en el que entre los temas que se van a tratar va a estar la disolución de la Sociedad Mixta de Turismo, lo que se prevé un pleno movidito. Sí, a ver, últimamente, gracias á espléndida Concellería de Facenda que temos, que é moi impulsiva, todos son moviditos, porque nada máis empezar o pleno, pues, como se botase un bidón de gasolina e unha cerilla antes do seu inicio, e leña. Pero, bueno, a Sociedade Mixta de Turismo, dende logo, pues é un caso moi paralelo de Navantia, unha ferramenta pública que tiñamos a disposición do Concello para impulsar o turismo e que entre as alternativas que dá a intervención municipal, dado que hai requerimentos do Tribunal do Consello de Contas e do Tribunal de Contas para que pues, amolde as necesidades legais, pues, as alternativas que había era ou ben cumprir eses requerimentos, amoldalo ao que se requería por parte do Tribunal de Contas e seguir a súa actividade, ou disolvela. E o goberno local opta por disolvela, sen ningún tipo de diálogo. Señalaban que non daban las cuentas. Sí, pero pues, para dar que dean as contas hai que facer unhas reformas estruturais da sociedade e continuar con esa ferramenta pública. É como decir, Navantia tampouco dan as contas, ten unhas pérdidas millonarias e a ninguén se lle ocurre disolver Navantia. É algo que tendo esa ferramenta pública 100%, con participación de axentes locais que poden facer política conxuntamente en materia de turismo co Concello, pues se decide disolver, xa o xestiona directamente o Concello, veremos como, porque non hai un departamento constituído de turismo. Por otro lado, tamén va a llevarse a cabo el cambio del nombre del Centro de Salud de Serantes. Sí, dende logo é algo que nos celebramos, aínda que fora un concelleiro do Partido Popular, José Pedrouzo, era unha persoa queridísima por todos, un exemplo de saber estar na política e na vida, e dende logo creo que para Serantes, que a súa entidade veciñal foi a impulsora desta proposta, é unha honra que o seu centro de saúde poda levar este nome, nos dende logo votaremos moi a favor, porque xa digo, é unha persoa queridísima por toda a corporación e que ogallá outros e outras tomasen exemplo da súa presencia nos plenos e no resto de actos do Concello. Desde Ferrol en Común, ¿cómo han vivido la noticia de la posible presentación o existencia del gigante automovilístico chino SAIC en el puerto ferrolano? ¿Qué supondría? Bueno, la tomamos con escepticismo, porque realmente, bueno, creo que non é a primeira vez que se anuncia que veñen os chinos. Bueno, ya vinieron. Sí, pero se fueron. Tamén houve anuncios da gasolineira das Pías, que iba a ser un gran complexo tamén turístico, aparte de ser gasolineira.
convido a pasear por allí para que... Tuvieron problemas, señalaban que había habido problemas con las cosas que se iban a poner agora en tamén, marcha. outra vez, denunciamos o seu estado. O día seguinte o presidente da Autoridade Portuaria anunciou que xa estaba para licitar. Eu entrei na páxina de contratos do Porto e aí non hai ningún tipo de concesión, é dicir, todo sigue igual. Entón, un pouco de escepticismo sí que temos ao respecto, aparte de que habería que quitar concesións para dar esta, porque está repartido o espazo, pero, de logo, todo o que poda xenerar emprego, movimento socioeconómico para a cidade, benvidos esa. Non vamos a ser nós os que poñamos pedras no camiño, ademais, un goberno comunista como chino, pues, somos irmáns, hai que celebrarlo. Como se presenta este verano en Ferrol? Como lo ven? Bueno, sei como hoxe, moi caluroso, pero... Eso será bueno, vendrá máis gente, ou non, non sei. Sí. A ver, creo que o turismo está repuntando, evidentemente, a fuxida do calor do sur pues, nos beneficia en ese sentido. Eu creo que o verano, no ámbito social, dende logo, vai ser bo. Creo que vivimos un momento onde pues, o emprego industrial, grazas á construcción das fragatas, está subindo, e o turismo tamén. O que respeta o noso ámbito, o ámbito político, eu creo que estamos en campaña electoral. O sea, podemos agora facer como que non, pero xa hai tempo que todas as está preparada toda a artillería para empezar unha campaña que vai ser longa, intensa, agardo que limpa, sempre digo o mesmo, pero seguramente... Por lo menos no sea como está siendo a nivel nacional. Sí, eu creo que, bueno, aquí por sorte temos boa relación en xeral entre todos os grupos políticos, creo que nese sentido ata agora ímonos respetando, creo que é algo que non sabemos valorar porque casi me atrevería a decir que en poucos lugares hai tanta confraternización persoal como en Ferrol. Creo que debo ser o único que o dice así abertamente, porque ninguén quere pues, ensinar iso, pero sí que é certo e hai que recoñecelo. Eso nos dá vantaxe en que pues, non sacamos cousas... Eso beneficia a todos. Sí. Además, yo creo que la ciudadanía está un poco harta de estas guerras que existen. Eu creo que, bueno, precisamente esta fronte de esquerdas, vou volver a sacar o meu expo publicitario, pues, dá solución ao que nos penalizou tanto, que estivemos moitísimo tempo pelexando entre nós, ocupando titulares que non falaban de políticas, senón de liortas internas, e agora pues, traer a política a primeiro plano, dende o borrollo, dende o entendemento, creo que a xente o vai saber valorar. Se encuentra con fuerzas, con ganas de unha nueva campaña electoral. A mí me ponen, porque realmente son momentos moi intensos onde falas con moitísima xente. A min gustame moito ter contacto directo coa xente, coñecer, sempre te aporta a nivel persoal moitas experiencias e perspectivas que antes non tiñas, entón, bueno, eu as campañas non as vivo con medo nin con aburrimento, senón todo o contrario. El problema que ahora pues, habrá pues, estrategias o maneras de pensar de diferentes cuestiones, en diferentes formaciones, entonces puede variar, por lo que puede ser a lo mejor un poco más complejo. Sí, bueno, como xa gobernamos co Partido Socialista bueno, digamos que... durante unha temporada, e logo rompimos, logo nos hermanamos, e logo, bueno, xa vimos de conflitos e sabemos xestionalos mellor que antes, e agardamos que eso, pues, teñamos a responsabilidade e a altura de mira suficiente para pensar no que temos diante, que é a ciudadanía, e non no que temos dentro, que ao final é o menos importante. Le veo con fuerzas y con la posibilidad de concurrir por cuarta vez como líder de ese Ferrol en Común unido con otras fuerzas de izquierdas. Tendremos que ir viendo qué es lo que sucede, pero antes de nada, gracias por venir esta noche aquí, contarnos cómo ha sido este proceso y de cómo va a ir evolucionando de cara a los próximos meses. Muchísimas gracias. Gracias y también gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Antes de finalizar, recordarles que pueden seguirnos a través de nuestra página web, en las redes sociales, en nuestro canal a la carta de YouTube o en la Radio Metro FM, la 90.6. Que pasen una feliz noche.